Se vostede negue o venega o seu dereito a realizar a pregunta ao presidente. Señor presidente, silencio, por favor. Señor presidente, a crise económica, o desemprego e os recortes orzamentarios que afectan ao sistema da sanidade pública contribuíron ao aumento alarmante do número de suicidios en Galiza. O ano pasado houve en Galiza 390 vítimas de suicidio, o que representa unha taxa de 14 por cada 100.000 habitantes, 4 puntos por riba da media do Estado. Cada ano en Vigo, na provincia de Pontevedra, hai entre 4 e 5 veces máis falecementos voluntarios que vítimas de tráfico, xusto na cidade e na provincia que máis emprego destruiu. O número de suicidios segue a aumentar debido á ausencia de medidas de prevención da pobreza, de políticas activas de emprego, de programas de axuda a familias con dificultades, debido aos salarios de miseria, aos desafiuzamentos, ao abandono dos servicios públicos e a súa posterior privatización. 21.100 persoas entre 25 e 34 anos emigraron no terceiro trimestre de 2014 con respecto ao ano anterior, dos que case unha terceira parte tiñan estudos superiores. 160.000 galegos e galegas emigraron desde que comenzou a crise no ano 2008. 177.500 galegos e galegas perciben un soldo de 150 euros brutos mensuais, 1.872 euros ao ano. Estas persoas non computan entre os galegos en emprego. De ser así, estaríamos ante unha taxa de paro do 35% fronte ao 20,87% das estatísticas oficiais. O salario bruto mensual en Galiza en 2013 foi o quinto máis baixo do Estado, con 1.728 euros. Galiza pechou 2014 con 263.800 persoas desempregadas. Só o 56% dos parados e paradas de Galiza reciben o subsidio ou a risga. O 44% restante, máis de 120.000 persoas, non reciben ningunha axuda. A taxa de cobertura das prestacións reduciuse en 4 puntos en só un ano. Os asalariados con contrato indefinido diminuíron un 1,1%, mentes que os asalariados con contrato temporal creceron un 8,1% e xa son 189.600 persoas. A ocupación baixou en 2.200 persoas nun só ano. O número de persoas cotizantes á Seguridade Social e de pensionistas e desempregados achéganse perigrosamente. 936.100 traballadores de alta na Seguridade Social e 877.300 pensionistas e persoas desempregadas con prestacións. Señor Feijóo, as súas políticas están levando á ruína e á desesperación ao pobo galego. Os galegos e galegas emigran e suicídanse ante a desesperanza que lles ofrece o seu goberno. Que ten que decir yo, presidente de Galiza, a estas persoas que xa non confían nas súas políticas económicas, sociais e laborais e ven como única opción quitarse a vida? Moitas grazas.